Banco Santander anunciaba outro día que os anos da crise eran bons anos para eles porque seguían ganando moitísimo diñeiro, non? Pero empresarios como de Zara, empresarios como outros que temos en este momento no Estado español e no mundo, que se siguen a enriquecer a costa de que outros cada día estamos a ser moito, moito máis pobres, non? A verdade é que temos unha situación política e sindical complicada, como decía antes, de moitísimo agotamento. Somos conscientes na central sindical desa situación, porque nós mesmos tamén, os que estamos ao frente, lóxicamente tamén sentimos ese agotamento. Pero é necesario que sigamos dando este tipo de loita. É moi necesario porque a loita que indadimos o día 24 que deu a plataforma polo ensino público, pois fixo que o goberno non avariou, por suposto, pero sí que a minora, decir, dependendo da contestación social que haxa, eu estou convencido que mudan as cuestións, que mudan as cousas. Eu estou convencidísimo, si somos capaces de darlle continuidade, non? E o que non sexamos capaces de mudar con esas manifestacións, polo menos sí que imos a incidir na opinión pública para cando sexan as eleccións políticas, aí podamos mudar os políticos que en este momento están a facer esas políticas de destrución para traballadores e traballadoras e podamos ver un cambio con outros políticos comprometidos cando menos e cercanos a nós para que sí que se podan mudar algunhas cuestións importantes da que nos últimos tempos nos levan quitado, non? E a verdade é que poderíamos falar de moitas e eso se nos levaría moitísimo tempo, co cal, bueno, todos o sabemos e non é necesario que lle sigamos a dar moitas voltas, non? Bueno, hai unha situación tamén dentro do traballo que temos que realizar a partir de agora na central sindical, porque a central sindical sí que non pode parar por moi esgotados que estemos. E dentro do traballo que temos iniciado, bueno, iniciamos o traballo pola defensa con as 100 medidas para a creación do emprego e con unha iniciativa legislativa popular, aí estamos con unha campaña, agora iniciamos unha campaña sobre as pensións, que como decía antes tamén é importante que levemos adiante, pero logo imos a ter campañas tamén contra os orzamentos que en este momento xa está a preparar a Xunta de Galiza e que vai a supoñer moitísimos máis recortes porque van a seguir utilizando esas políticas de austeridade, recorte no gasto de investimento público e a non reactivación do crecemento económico e a creación de emprego, co cal eso vai a supoñer que no que nos corresponde tanto na Galiza ca situación que temos de desemprego e o aumento nos últimos anos, eso nos supón unha situación realmente difícil, unha situación realmente moi terrible, non? Pero a maiores nos, que eu me resisto a non quitar este debate en todas as asambleas, eu quero que a xente opine, que a xente fale, porque a situación que temos na nosa comarca, sin ser a das peores do país, que en este momento nos sigue gañando Ferrol, temos unha situación tamén en materia de desemprego realmente moi preocupante, non? Vemos os datos de outro día donde o desemprego caía de novo na provincia de Pontevedra un 4,14%. Tiñamos 4.262 parados e paradas máis. Eso non é o peor en este momento. É verdad que temos un desemprego importantísimo que xa casi prácticamente está entre, xogamos sempre entre o 24 e o 26%, se nos baseamos en datos oficiales que nos dá a administración, seguramente é moito máis, porque non contamos neste momento a cantidade de xente nova que xa ten que estar en este momento buscando o seu futuro fora do país, é dicir, están emigrando, é dicir, prácticamente en este momento, seguramente todas as familias, seguramente todos e todas das que estades aquí, tedes algún familiar que xa está buscándose a vida na migración, non como pasou fai moitísimas décadas. A verdade é que temos unha situación moi difícil nese aspecto,
pero tamén temos unha situación moi difícil porque os nosos sectores productivos, os nosos sectores industriais máis importantes na nosa comarca están pechando as súas portas. Co cal, a reactivación económica nesta comarca vai a ser moi difícil nos próximos anos, porque poderíamos aquí nomear moitísimas empresas, non? A mí se me veñen á mente en este momento esas que nos últimos meses ou nas últimas semanas vemos como xa están pasando por peche e por despidos indiscriminados que ao final non afectan a un solo sector, sino a varios sectores, non? Como é o caso de Pescanova, o caso de Freire Mar, o caso dos compañeiros e compañeiras de Pórtico, que parece ser que onto en estes días chegaban a algún tipo de acordo, pero un tipo de acordo que pasa por un ere de extinción, é dicir, acordos que pasan por despidos con 20 días por ano traballado e acabouse aí a súa situación laboral. O triste de todo eso é que isto estamos a vivir nos últimos anos con unha intensidade terrible na nosa comarca, con unha intensidade terrible, e que a maioría da xente que temos en este momento no desemprego, dos parados e paradas, e que xa non teñen ningún tipo de recursos, porque son parados e paradas de moi longa duración, son parados e paradas que están así prácticamente casi dende o inicio da crise, que fixádevos, o paro aumentou na nosa comarca un 41% dende o ano 2008 a situación real de hoxendía, decir, que temos prácticamente 16.000 parados e paradas máis. O que eso significa, non? É dicir, sabemos todos que a situación pola que pasou o sector naval, que vai a ser moi difícil, que eso recuperemos no futuro, por moito que nos falen do Taslís, por moito que nos falen de que van a vir aquí e que vai a traer a Xunta flotéis ao final con empresa Pemes de México, decir, eso non nos vai a solventar moito en principio, si eso é verdad, ao final ainda vai adiante, veremos que pasa, pero eso nos vai a garantir 400, 500 empregos, non nos vai a dar moito máis, e o sector naval nos garantía, nos tiñamos unha garantía de 10.000, 12.000, en algún momento ata 14.000 empregos directos e indirectos, de decir, de empresas en este momento, os asteleiros, auxiliares naval, pero tamén empresas do transporte, a propia hostelería, que non a contamos cando se dá unha situación de paro como a que se está dando agora na nosa comarca. A verdade é que o paro cada vez é continuado de maior intensidade, pero ainda por riba, a maioría dos paraos en este momento na nosa comarca tamén están todos entre unha edade que os colle entre 40 e 45 anos, co cal fixádevos cal vai a ser o problema. Logo van a falar os compañeira ou compañeiro das pensións, é dicir, unha das cousas que está a poñer en riba da mesa en este momento o propio goberno é que hai que facerse complementos de pensións privadas. O complemento de pensións privadas, primeiro, hai que pagalos para telo, non con unha situación de precariedade como temos hoxe. Con unha situación de desemprego xa é difícil, pero incluso aquel que poida e establecerse un complemento de pensións privado e poda aportar 30 ou 40 ou 50 euros para ese complemento, que pode ser moitísima cantidad para uns, pero pode ser pouca cantidad para outros, en calquera caso, para aqueles que teñan un paro de longa duración, vai a ser moitísima cantidade, visto dunha maneira ou de outra. E eso vai a supoñer que cando lle vayan a facer a pensión, cando cumpla os 60 ou 61 anos e se poda xubilar anticipadamente, seguramente non vai a chegar a pensión mínima. A pensión mínima ya vai a establecer o Estado, e para establecer esa situación mínima, algún caso xa tivemos, sabimos na central sindical, con xente que teña un complemento de pensións aforrado entre 5.000 e 10.000 ou 15.000 euros, pode perder ese complemento de pensións, porque eso o que faría sería aumentar ese mínimo que o propio goberno vai a establecer de feito por necesidade. Co cal, ao final, bueno, pois nos vai a dar unha situación completamente precaria, unha situación
moi difícil e unha situación que entendemos, que eu entendo e a propia executiva e o secretariado da central sindical en estes días valorábamos e entendíamos que ten que haber unha resposta por parte da nosa comarca. Independentemente das respostas confederais que estemos a dar diariamente, eu creo que na nosa comarca tamén temos que sair, tamén temos que decir algo na defensa do emprego, porque o emprego non lo están completamente destruindo. Nos vai a costar moitísimo sair desta crise a xente da comarca de Vigo. E iso nos temos que centrar todos un pouquiño na necesidad de que demos o debate non só aquí nas asambleas, non só na central sindical, que tamén é importante e, por suposto, temos que dar, pero tamén temos que levar ese debate ás empresas, porque a xente, recoñecemos todos que en este momento hai moitísimo medo a perder o posto de traballo e incluso estamos a rebaixar salarios, a rebaixar xornada, a rebaixar dereitos laborais, pero non podemos facer eso. Temos que dar unha resposta social importante. Nos teñen que seguir tendo respeto, senón os empresarios, o decía outro día o señor ese que é de Vigo, pero que ahora está ao frente da Confederación de Empresarios de Pontevedra, que non chegaban os recortes que había feito o señor Rajoy, que ainda tiñamos que facer moitísimos máis recortes para que se creara emprego no país, me imagino que tamén para que se creara emprego na nosa comarca. Pero de que emprego nos están falando? De que emprego é o que queren estes señores? Claro, seguramente queren o emprego, que en este momento xa estamos a ver moitos e vemos como os nosos fillos e como outra xente que ten que dar alimentos a toda unha familia e que está gañando en este momento pois salarios de 300, de 400 e de 500 euros. Eso é emprego que queren dar estes señores, emprego inestable, emprego precario absoluto. E contra eso, eu non digo que non teñamos que ter medo a perder o posto de traballo, pero temos que ter resposta sempre e resposta sindical. E eu quero abrir o debate, me dá exactamente igual, pero quero que cada un de nós o valoremos e o pensemos. A comarca de Vigo, igual que fixo en outros tempos, ten que salir á rúa e terá que convocar folgas xerais. E nos temos que exixir que os políticos, tanto da Xunta, os políticos de Madrid, como incluso os que están nas institucións aquí provinciais ou institucións municipais, den resposta tamén á situación que ten en este momento a comarca. E non nos valen única e exclusivamente actos propagandísticos. Outro día escoitaba o tema do Porto Cabral, que tamén parece ser que eso vai a ser a solución para non sei cantos miles de postos de traballo. Eso todo é falso, todo é mentira. E ademais nos queren poñer o exemplo con o Alcampo, nos queren poñer o exemplo con o Corte Inglés. Son situacións completamente diferentes, eh? É dicir, incluso as temos que saber separar, porque non ten nada que ver un Corte Inglés que o abren no centro da cidade ou non ten nada que ver un gran centro comercial como pode ser o de Gran Vía ou un gran centro comercial como é o Alcampo en Colla, na Avenida de Madrid, que son centros comerciais que están na cidade e que, aínda que quitou no seu día algúns postos de traballo, é verdad que pudo traer e crear outros postos de traballo. Poderíamos falar logo, por suposto, das condicións dos postos de traballo deses compañeiros e compañeiras. Pero co caso de Porto Cabral é un caso distinto. Estamos falando de que seguramente crearán, como crearon en Valencia, en Alicante, como crearon en Zaragoza, son postos, primeiro, moi precarios, é donde se vai a concentrar prácticamente unha inmensa maioría do comercio máis importante do país e do comercio máis importante de Europa, e vai a estar nas aforas da cidade, co cal o comercio da cidade vai a desaparecer. E en este momento o comercio na nosa cidade tamén representa moitísimos miles de postos de traballo, non? E con todo o que xa están pasando, porque tamén aquí hai comercios que xa están dando o peche, se abren un centro comercial desas características, é verdad que seguramente vai a xenerar 2.000
ou 3.000 postos de traballo, pero seguramente tamén vai a facer que se perdan 5.000 ou 6.000 postos de traballo na nosa cidade directos. Co cal, esa non é a solución, eso é unha promesa máis, e eu creo que eso tamén todos e todas o debemos de ter claro. Eu, dende logo, antes falaba de que tiñamos que dar unha resposta, e que temos que dar unha resposta porque en este momento non valen que demos respostas, home, valen, porque se deron respostas pola negociación colectiva en Povisa, ou se deron respostas da xente das limpiadoras, a xente de limpeza do hospital, donde por un conflito que eles levaron adiante, pois ao final, tanto en un lado como outro, distintas maneiras, pero tiveron que replegar, é dicir, que a acción sindical e de que todos estemos aí dando a batalla sempre é importante, non? Pero en este momento o que é máis importante é que demos a batalla no conxunto, que temos que dar a batalla a todos, porque o que temos que facer en este momento para que a negociación colectiva volva outra vez e colla normalidade, ou para que sigan retomen a situación de todos os recortes que nos fixeron, tanto laborais como no ensino, como na sanidade, a única solución que temos en este momento é o cambio de goberno. E o cambio de goberno seremos capaces de facelo se estamos na rúa e somos capaces de seguir intensificando. Fixadevos que cada vez que levantamos o pé do pedal parece como se colleran oxíxeno estes sinvergonzas. E parece, claro, todos nos fiamos un pouco das enquisas, non? Pero parece como se outra vez empezaran a coller un pouco de puntuación, non? A verdade que eu son dos que digo que se non seguimos intensificando o que estamos facendo todo agora, dende logo estes tíos saltan. E é verdade que os outros que podan vir seguramente non van a ser maravillosos, porque realmente, se ao final é o PSOE, tamén eu espero de que o PSOE, cando menos, non teña ningún tipo de maioría, decir que outros partidos, aí polo, cando menos, lle podan ocasionar, non? Que no caso de establecer outro tipo de goberno, bueno, pois que aí haxa realmente intención de dar unha volta a toda a situación económica que en este dañina que en este momento estamos atravesando, non? Eu creo que é importante que sigamos intensificando e eu creo que é importante que nestes días abramos realmente a posibilidad de dar unha contestación forte na comarca de Vigo. Non sei se esa contestación vai a estar con nos Comisión UGT, pero realmente, compañeiros e compañeiras, tampouco me preocupa moito, eh? Así como en outros momentos eu era de partidario de todos xuntos, se queren vir que veñan, pero eu digo que nos temos que tirar pa diante. Si eles creen con 20 que logo teñen que seguir a ciga, que sigan. Pero nós sí que temos unha responsabilidade. Nós somos a primeira central sindical na comarca de Vigo. E nós somos os que temos que avanzar, nós somos os que temos que tirar desta xente pa diante. Si queren, que veñan con nós. E si non queren, teremos nós que ser os que demos resposta. Eu creo que a resposta da CIGA, incluso moitas veces en solitario, sempre foi unha resposta importante. E eu, por eso, vos animo a que levedes este debate e esta necesidade aos vosos centros de traballo. É importante, é que, senón, dentro de pouco estaremos falando. Fixadevos, había alguna, vos vou a dar un dato. Mira, había outro día, me decía algunha xente, que cada vez somos menos nas asambleas de delegados e delegadas. Seguramente somos menos. Haberá un montón de conflitos e a xente, bueno, pois uns van a un conflito que teñen na súa empresa, outros van a outro. Sabedes tamén por que somos menos? Porque cada vez somos menos delegados e delegadas. Perdimos nos últimos 4 anos casi 500 delegados e delegadas na comarca de Vigo. E os perdimos porque son delegados que en este momento non traballan en ningún sitio, porque a súa empresa pechou. Hai algúns delegados e delegadas que están en paro desde fai moito tempo e os están aquí con nos acompañándonos. Pero hai un 70, un 80% que xa non nos acompañan, que desgraciadamente están na súa casa ou buscándose a vida por aí porque teñen que levar alimentación, alimentos a seus fillos para poder lle dar de comer. E esa é a situación real que temos. Por eso cada día somos menos delegados e delegadas. E se non queremos aquí que únicamente ao final
estemos aquí os da mesa, máis catro no salón teremos que dar esa resposta e entre todos decirle nos estamos aquí e nos resistimos a que estos señores fagan o que lle salga de dentro, o que fagan o que lle sale das narices, porque a CIGA sigue sendo un sindicato que dá resposta. E eu por eso fago este chamamento e por eso repito, demos o debate nas estruturas da central sindical e demos o debate nas empresas. Pero é máis, eu tamén vos cito e vos quero comprometer a que si unha federación non dá o debate ou algún liberado liberada da central sindical non quita o debate dentro da central sindical, vos tedes tamén o compromiso de exixirlle que o faga, porque é responsabilidade absoluta de todos que quitemos ese debate, é responsabilidade de todos. Por eso vos pido que tamén apostedes por esa solución, porque non temos outra aquí de cara ao futuro, e aínda que estemos esgotados, tiremos pa diante, compañeiros e compañeiras.